Tras case 3 décadas celebrándose, a regata Mar de Fisterra experimentou un enorme pulo dende hai 3 anos, cando o matrimonio formado por Jacinto Hernández e Pitusa Sabín brindoulle o seu patrocinio. O seu labor de mecenazgo e promoción da vela fíxolles merecedores de figurar no nome desta proba, que dende entón é coñecida como Regata Mar de Fisterra Trofeo Pitusa Sabín. Estamos moi orgullosos de poder patrocinar este acontecimiento, que sea un acontecimiento para el club y para la gente de fuera, para expresar lo mucho que queremos a Galicia, a nuestra patria. Nosotros somos emigrantes que vivimos fuera, nunca jamás nos hemos olvidado de quiénes somos ni de dónde venimos. Y esta es la manera nuestra de hacerlo. Mais aló da mera competición, esta parella de galegos emigrados busca abrir a regata a todo tipo de barcos, polo que ademais da categoría profesional, deseñouse un percorrido adaptado para as embarcacións de paseo máis pequenas. Van a salir de la ría, muchos de ellos por primera vez, y van a virar el islote de los Brullos, que tenemos un poquito al noroeste de Montelouro. Muy poquito, una milla al oeste de Montelouro. Es un islote muy limpio para virar y yo creo que como primera experiencia en navegación con barquitos pues más o menos pequeños fuera de la ría va a ser algo que les guste mucho. O percorrido máis longo, que chega case ata Fisterra, componse de 30 millas náuticas, que deberán cubrir os barcos nas categorías regata e cruceiro regata, salvando as numerosas dificultades desta ruta. A presenza constante de baixos verase compensada pola beleza da paisaxe. Entonces es de una dificultad de navegación, digamos que pues importante, pero por otra parte, bien es cierto que de una belleza paisajística también muy, muy importante. Vamos a pasar pues muy, muy cerquita de la cascada de Ézaro, vamos a pasar todos estos islotes que os he mencionado que le dan dificultad a la navegación, son islotes muy bonitos, las Lobeiras son dos islas preciosas, es decir, es una prueba que aúna esas dos características de una forma pues importante. O domingo todos os barcos compartirán navegación polo interior da ría. Durante toda a fin de semana, os regatistas e socios do Club Náutico de Portosín disfrutarán tamén da intensa actividade social complementaria por xentileza dos patrocinadores. O sábado haberá unha sardiñada e posterior concerto, mentres que o domingo celebrarase unha churrascada previa á entrega de trofeos. Tanto dende o Club Náutico como dende o Concello quixeron agradecer a gran implicación destes mecenas nuns tempos nos que cada vez é máis difícil atopar patrocinadores para este deporte. E yo sé que todos ellos hacen un gran esfuerzo de organización en esta regata y estoy segura de que ese gran esfuerzo se va a recompensar con muchos éxitos en este certamen deportivo. Se trata de una cita velística de alto nivel donde estarán los mejores barcos de nuestra comunidad.